Pois eu agora mesmo estou traballando con ibuprofeno teatro, estou facendo raclette e ademais estou agardando empezar a sexta temporada de Pazo de Familia. De aí adiante dependemos un pouco das funcións que vayan saindo de raclette e da continuidade que teña a serie tamén, claro, que non se sabe. Teño ata finais de febreiro con toda a seguridade por o proxecto da tele claro, co teatro nunca podes saber, pero que lle pode quedar a raclette? Un ano como moito, pero nese ano como moito ao mellor hai unha función ao mes. É moi difícil responder a esa pregunta, porque en realidade esa tranquilidade a longo prazo para min non existe. Pero o mellor, eu recordo cando estaba traballando con Roberto Vilar, en Land Rover había unha certa previsión de emisión do programa, non? Entón, aí sí que quizáis sabías que máis ou menos ata finais dese ano iba a haber traballo sí ou sí. Sí, absolutamente, porque isto que che digo, eu agora non sabemos máis alá, non sei eu, prácticamente non o sabe ninguén do equipo, falo de proxectos audiovisuais, non? Entón, gravas unha temporada e non sabes nada do que vai pasar, non sabes nin sequera se vai rematar aí o proxecto, non? Que tamén cabe esa posibilidade, entón é unha incerteza constante. A ver, a nivel de traballo, logo ti de poñerte a traballar, iso non afecta, porque ti, eu no traballo sempre traballo o 300%, non? Independentemente do que sexa, non? Iso tamén é certo. Pero sí que non deixa marxe a que planifiques tampouco, incluso a nivel laboral, outro tipo de cousas, porque claro, se aparcas un proxecto televisivo por un proxecto teatral, por exemplo, que se pode dar o caso, tes que medir moi ben, porque ao mellor a xogada saeche moi mal. Entón, claro, é moi difícil compaxinar, o sea, buscar a maneira de completar eses meses que tes de impás, que ao mellor non son meses e xa aí acabouse ese determinado proxecto. E que ata certo punto, da outra maneira, tes así como, estás como, máis tranquilo, non? Pero unha vez que se acaba iso, non sabes o que vai haber, porque como tampouco hai, porque houve outros momentos nos que había como moitas máis opcións, non? E incluso había xente que decía, eu remato de traballar aquí, ou incluso vou meu desta serie, porque considero que o meu traballo aquí como actriz está esgotado e xa dei todo o que tiña que dar e xa non vou aprender máis, pero sei que podo optar a outro tipo de traballos que me interesen tamén, audiovisuais ou de teatro. Agora iso non pasa, entón tampouco te permites arriscar nese sentido, non? Obvio. Temos momentos de traballar así cunha certa continuidade e momentos nos que non. Eu, por exemplo, vou falar da miña perspectiva, eu cando non estou traballando como actriz, agora fai tempo que non o fago, pero vamos, que o fixen moitísimos anos desde que rematei a carreira, porque eu estudei matemáticas, entón eu son profesora de matemáticas, cando non estou traballando como actriz. Entón é unha cousa, claro, a min resulta o máis natural do mundo, pero incluso os meus alumnos a veces lles extraña, porque, claro, decía un alumno, claro, que dixen os meus compañeros da facultade que a miña profesora era a que salía no Land Rover e non me creen. Claro, pero a realidade é esa, que o traballo que facemos é calquera, non? No meu caso é ese, e nunca traballei de camareira porque traballo diso, senón, pois traballaría de camareira ou do que sexa, non? Se aprobar as oposicións ás que nunca me presentei, moi en contra do que pensa a miña nai, pois claro que sería, non? Pero eu rematei a carreira e decidín aparcar iso porque quería, o meu horizonte estaba noutro lugar, non? Pero que conste que a cousa de oposicións, de opositar, de ser docente de instituto e tal, permanece na miña cabeza, moi escondida, pero permanece aí. É como un plan B, porque isto pode salir fatal. No audiovisual, agora as condicións é que se está facendo moitísimo traballo en moi pouco tempo. Iso non significa que traballemos máis horas, porque hai un convenio que establece as horas que ti tes que traballar, e iso debe cumplirse, non sei se en todos os casos,
no meu caso sí, pero si é verdade que o que faz é que non tes o tempo suficiente para facer o teu traballo o ben que ti consideras que o poderías facer, non? Entón vai todo a 50.000 por hora. Esa é a percepción que eu teño. No teatro, a miña experiencia, a día de hoxe, traballando con ibuprofeno, é fantástica, quero dicir, traballamos as horas que establece o convenio ou menos incluso, quero dicir que aí non hai agobio de ningún tipo. O que sí, montar un espectáculo agora montase moito antes do que se tardaba en montar antes, non? Iso é certo, polo menos baixo a miña experiencia. O informe de Aixe é demoledor completamente, non? Porque claro, é que hai moitísima xente formada neste sector que efectivamente non pode desenvolver a súa capacidade profesional aí, non? Ou que se opta por iso, o que fai é malvivir. Eu teño moitos compañeiros actores e actrices que efectivamente están vivindo cun soldo mísero, non? Dependendo de que fagas un capítulo episódico en esta serie e un aquí que me salia unhas funcións de microteatro, pero iso claro, emocionalmente tamén é moi fastidiado, non? Porque, ollo, é moi diferente tamén, isto tamén o digo eu para min propia, é moi diferente estar o 100% nesta profesión que non estalo. Moi diferente, a maneira na que ti te enfrentas ao traballo é diferente, a maneira na que ti respondes é diferente, a maneira na que ti vives o teu día a día é moi diferente. Eu quero, para min é moi importante estar só vivindo desta profesión, porque a miña mente está só ali. Eu, para o meu bon traballo, necesito que a miña mente só este ali. Iso é fundamental, e iso non pode ser no 90% dos casos, moi probablemente. Eu creo que se dan varios factores. Efectivamente, un é a crise no sentido que nos afecta igual que a todos os demais traballadores, onde vamos camiño dunha escravitude, non? Nese sentido. Entón, neste sector tamén. Que ocorre? Que probablemente aquí, grazas a ter unha televisión pública, grazas a ter un idioma propio, etcétera, si houbo un determinado momento no que había moito movimento, moita produción, non? Hai moita xente, hai moitos profesionais, hai moi bons profesionais, que quizáis nun determinado momento sí que podía haber un certo equilibrio, non? E un certo horizonte laboral para todos, pero que cando eso se empeza a desvanecer, tanto a nivel teatral, compañías de teatro que quebraron e que tiveron que deixar de producir, como a nivel audiovisual, porque agora empeza a haber outra vez así un pouco o movimento, pero houve aí uns anos, unha longa noite de pedra tamén, que tela. Canta xente se matricula na escola coa idea de eu quero facer teatro, quero ser actor porque esta profesión é isto, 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 e canta xente se matricula na ESAD coa idea de eu quero sair na tele e ser famoso. Deso tamén hai, como deso hai en todos os lados, aquí tamén o hai.